Estamos na túa casa, lembrando a túa historia. Hoxe forte brindaremos nos pola túa memoria. Mientras siga viva tierra, sigamos a brindar a memoria de Uxío, de aquí nunca va a marchar. Vou vos dicir unha cousa. Para min esta excursión foi toda unha experiencia que dase no corazón. Falo eu dende o agarimo e tamén dende o respecto. Lembramos os teus poemas e botamos te de menos. Dicir unha cousa, Noboeira era un grande, facía unhos poemas que por Galicia se expanden. E os recordos da excursión levo seu con alegría,